Eu lle dicía antes a Paco que eu hoxe non me gustaría chamarlle Paco, gustaría chamarlle Breogán. Breogán por unha cousa, porque para min Paco representa perfectamente o personaxe este do Ferreiro de Santán. Por qué? Porque ten o escenario, ten a herdanza. O escenario está aí a forxa. Cando Paco ano pasado lle explicaba aos meus alumnos ali como funcionaba o barquín, como funcionaba todo aquilo, cando puxo unha rapaza ali a fiar, a explicar, unha rapaza que nacera en Venezuela. Cousa curiosa, acordase que dixemos que cousa curiosa unha rapaza venezolana dando ali o cousa ali, non? Entón, Breogán é o personaxe principal, o personaxe, o heroe celta, o heroe de Piloño, que aparece no Ferreiro de Santán, nun escenario privilexiado que hai, que é un personaxe galeguista, o fillo do Ferreiro de Santán tamén, e aí aparece Breogán, Paco Breogán. Dicía aquí o compañeiro que había que pasaba coa obra. Eso foi o primeiro que eu me preguntei, que pasa coa obra do noso veciño Varela Buxán? Que pasa con ela? Eu cando empecé a ler devagar a súa extensísima obra, encontreime con moitísimas preguntas, moitas preguntas. E que pasa coa obra? Resulta que vas a unha historia de literatura galega inmensa, como é a de Ricardo Carballo Calero, e non aparece o nome nin o apelido. A de o home este, o director da, como se chama, Fernández de Riego, non aparece, aparece inmiscido, enmarcado por aí ás veces. Pero como podemos enmarcar ao autor de 17 obras? Tantos escritores galegos fixeron 17 obras teatrais. Entón, dicía, que pasa? Estámoslo enmarcando. Sempre os que consideran máis pequenos, enmarcámonos, metémonos aí a morea. Entón, esa é a pregunta que eu me facía. Que pasaba aquí? Por que este home non aparece? Entón eu dixen, bueno, pois vamos alá, vamos lle botar peito a cousa e vamos a facer algo que nunca me gustou facer, que é comparar. Literatura comparada esta dos anos e tal. Vamos comparar as obras de Varela con outras. E resulta que me puxen a mirar a da Xustiza dun muiñeiro. Pois unha temática semellante a dos vellos non deben namorarse, coetánea da época, moito máis galega, outra máis universal, máis xeral, o espazo, pode ser en calquera lado, os vellos namorados dunhas rapazas novas, satisfacción para os vellos, ter unha rapaza nova ao lado, unhas rapazas para achegarse tal. Na de Varela Buxán aparece o vello aquel que busca interese de ferrados e ferrados de terra, non sei como se di por aquí, cuartillos tamén, como na estrada, de sumar casando no seu casorio e tal. Xa, este máis humana, moito máis galega, moito máis daqui. Cheguei a outra obra, collín o Cego de Fornedos e vin ali aquel renegado, un auténtico renegado da nosa cultura que, como decía aquel Xaquimo Pintureiro García Barros, marchou pa a Milia cando veu el gallego quasi se me ha esquecido. E entón viña este renegado e tal. E aquel renegado da Fiestra Baldeira de Rafael Dieste. Pero aquí había moito máis Galiza que na de Rafael Dieste. Non vamos a meternos coa estética vanguardista, con saberlle dar un final á obra, non vamos a meternos con eso. Vamos a meter de que aí había algo. Entón, dixen, que pasa con esta obra? Algo pasa, efectivamente, hai que reclamar, hai que empezar a facer estudos sobre esta obra. Hai moi pouco sobre a vida, ainda vai habendo, temos aquí estas vivencias, este subxetivismo, este compañeirismo desta xente, pero da obra hai pouco. Encontrámosla lá na historia do teatro galego de Pancho Pillado, de Manolo Lorenzo, pero investido, relación de obras, e aí está.